Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, nas Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Para todos os eventos que teñan este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexa, refrescos, augas, todo tipo de licores, podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá. Hoxe viñemos ata Boiro, festa do verán de Boiro, así que comezamos, de festa en festa.
onde vas ahora? A las colchonetas. A las colchonetas, non vas á festa da espuma, Peneira? Sí. Sí. Gustache mollarte aí na espuma e xogar cos nenos ou non? Sí. Bueno, pois agora vamos á espuma, despois aos cochitos e a noite a bailar, non? Sí. Bueno, onde vas a ir agora ti? A la festa de espuma. A festa da espuma? Sí. Pero vas chegar tarde, creo, Un pouco. Bueno, da igual. Sí. E despois das festas da espuma, onde ides? A comer. A comer xa? Sí. Tes fame xa despois? E a tarde que vas facer? Ir a las fiestas. E aquí por aquí que vos gustaba? A nosa festa tamén, reunirnos todos os rapaces e os maiores e disfrutar das festas de Boiro. E agora a festa da espuma. A festa da espuma, ir a comer, despois vamos a vir ao concierto, ver todo este ambiente maravilloso que temos en Boiro. Xuntámonos aí todos, falta moita xente por vir tamén, verdad Martín? Pero ainda están dormindo. Sí. Ainda está dormindo porque non pode. Pero bueno, ahora vamos a lavar a cara aquí na espuma. Sí, sí. Pues veña, deixe vos ir, veña. Vale, adiós. Estamos aquí co que está aquí a lavar os nenos, a ver, contanos un poquinho. Esto, que tal o levan os nenos? Un atrás. Bueno, isto é genial, xa todos os anos vimos aquí e disfrutan a máis non poder. Como vedes, están pasando ao grande. Nós tamén disfrutamos moito, a verdad. Notase que vos gusta facer divertir aos nenos tamén. Sí, claro, aquí é o que nos toca. Aparte, este traballo tense que gustar os nenos sí ou sí. Os nenos supereducados, os pais tamén, e, bueno, non hai máis que dicir, xa vedes como están pasando. Just right, sucky hands, they were made for mine. Everything is too good to be true. I knew it when I first saw you. I love if it's just right. It's lucky hands, they were made for mine. Everything is too good to be true. I knew it when I first saw you. All my life was worth the wait, 'cause now I fall for you every day. Everything is too. Bueno, pois despois desta festa da espuma, pois imos un momento de publicidade e seguimos aquí nas festas de Boiro, vale? Nas festas do verán de Boiro. Organiza Concello de Boiro. Colaboran Veroe Óptica e Audición, revisión optométrica, control de miopía, exame auditivo e axuste de audífonos, gafas graduadas e de sol, monturas das mellores marcas. Coidamos a túa saúde visual e auditiva. Moe Flex, máis de 400 metros cadrados de exposición, ampla selección de sofás e as mellores marcas en artigos de descanso. Distribuidor oficial Flex e Marmota. Moe, o descanso que mereces. Restaurante York, mariscos e carnes a brasa maridados cunha ampla bodega. Menú do día, carta variada e menús para festexos. Un lugar perfecto para desfrutar en boa compañía. Xestión Boiro, a asesoría xurídico-laboral, corredores de seguros. Máis de 12 anos asegurando a túa tranquilidade. Boiro Tenda, revestimentos, baños, cociñas e equipos de descanso das mellores marcas. Boiro Tenda, facemos realidade o fogar co que soñas. Alucine, gran variedade en iluminación interior e exterior, lámpadas, plafóns, bombillas, pezas únicas que destacarán a luz no teu fogar. Pesado Barbanza, subministros e aluguer de maquinaria para a construción. Ferraxería diversa, andamio europeo. Visítanos na nosa nave no polígono de Espiñeira. Madasa Construccións, toda clase de construcións, equipamentos públicos, canalizacións, vivenda residencial, rehabilitacións e reformas. Madasa, a satisfacción dos clientes nos avala.
Bueno, estamos aquí co alcalde de Boiro, bueno, hoxe impresionante este día de Peñas, unha che de xente, un ambientazo, non? Sí, a verdade é que é un luns esperado das festas de Boiro, onde a mocidade pues, disfruta aquí no Parque da Cachada con xogos tradicionais, como acabamos de ver agora ca corda, e, bueno, é o día para eles, foi o Venres, que é esa festa de Remember, e hoxe cos xogos tradicionais e o día das Peñas, non? En xeral, estas festas que tal están sendo? Bueno, a verdade é que están salindo moi ben, o tempo nos acompaña, non? Sabe que temos sempre unha maldición nas festas de Boiro, que sempre algún día chove, e a verdade é que este ano o tempo está acompañando, e a verdade é que un bo cartel, boa xente, que máis podemos esperar, non? Bueno, é un tributo ao dos tamén, non? Sí, hoxe o tributo a dous, e, bueno, a verdade é que, bueno, todo moi ben, está sendo moi ben, e, bueno, e a verdade é que, bueno, vamos agora a disfrutar do mangueirazo, que, bueno, agora, despois dun día caluroso, hai unha mediodía calurosa, pois agora se van a refrescar, non? Non sabemos que prueba toca ahora, estamos aí investigando, estamos facendo a ver se podemos roubar información, pero por ahora non sabemos nada. En que eres bo ti? Que? Ti en que eres o mellor? En todo menos no juego. Menos no juego, o resto vamos a ganar. O resto ganámoslo todo. Nós somos unha peña de colegas e estamos todos aquí. Nilo Ojeda nos chamamos. Que leva? Tú a que leva? A ver. De aquí, de Nilo Ojeda, pola serie de 21 días. Modificámola a 21 días borrachos. E cantos levades? Cantos? Cantos levades, borrachos? Cantos días levades? 21, como con a camiseta. En que sodes vos aquí? A ver, vos aquí des a ganar? Nós vamos a ganar todo o que se nos poña por diante. Todo. Queremos la Champions. La Champions? Queremos la Champions. Ben. O Richis. O Richis, é Richiel. No, Richie este. Somos todos un bar, ao final non fixemos peña, fixemos así unha cousa un pouco rápida e improvisada. Os de sempre, entonces, por poñer un objetivo claro, un que nos levábamos ben todos, foi Richie que foi o cabecilla da situación. Somos os Richis por problemas de distribución. Está esquentando para entrar. Sí, a ver cando nos chaman, a ver como gestionamos e a ver se conseguimos facer algo, ganar algo. 3, 2, 1, ¡ya! ¡Vamos ahí! ¡A segundo! ¡No! O primeiro a segundo. O de trampa al vacío. No. ¡Ganadores! ¡Cabras locas! Que tal se voltou isto da fariña? Que? Teño fariña en toda a boca. Vai facer un bizcocho aí, xa. Tengo la nariz toda llena de harina, macho. Eu teño moita práctica pola fariña, polas noites, polas mañáns. Pero bueno. Todo o día fariña. Intentaremos ir a por máis. Foi un partido duro, pero confiamos en ganar. Moitas gracias. Como cargó a diplomática de Monte Alto del Anillo. Dios mío, dan fuertes sin tú. A ver, ¿cómo va a ser más neta? Ahora trampas. No venían en Chelarí, no. Trampas, no. Meu rei tocou sua concertina, no shot das meninas me alegrou, e nas estradas de Canindé
fé. Saudou a lua cheia, lua é eu boto fé. Vamos embora, diga lá meu rei, lá de cima e nós aqui embaixo cantando esse rastro. Estamos aquí hoxe celebrando a 17ª edición do Luz das Peñas. Xa empezamos no ano 2007, xa van unhas cuantas alá. Este ano empezamos ás 12 da mañán cos tradicionais xogos peñeiros. Bueno, este ano retrasamos un pouquiño porque a xente líase tanto o domingo que chega tarde o lunes, pero empezamos co tradicional xogo da culler co ovo, despois seguimos co xogo da fariña, este ano como novidade, despois vai ter lugar o xogo das carretas, tiro da corda, xogo dos aros e máis o xogo das sillas. Este ano hai máis peñas que nunca, non? Si, a verdad que temos escritas 16 peñas e aínda hai 2 ou 3 por aí que nos escribiron porque chegaron un pouquinho máis tarde, pero aproximadamente andamos nas 20 peñas, moi ben, moi con éxito. ¡Hay sillas libres! ¡Hay sillas libres! ¡Esta animación! ¡Esta animación! Descalificados, peños diplomados, ganador desde Xogo das Sillas, Peñas Escopetas, aplauso para eles. Que tal? Esa final foi que? Moi ben, un duelo de titáns, pero é todo mental, todo mental. Poñer ollo na silla e ir a por ela, punto, non? Desde o primeiro, sin trampas nin nada. Enhoraboa. Gracias, viva as Peñas de Boira! Bueno, segundo puesto, non? Con mal sabor de boca hoxe, xa. Pero chegar segundo... Sei de cerveza ou de quedar segundo, hombre. Pero chegache a final, Ven, hostia, joder. Ven, eu veño aquí a jalar, xa sempre o dixo, ven. Mira o equipo que teño, joder, como vamos a jalar nós isto, Bueno, que? Esta prueba que? Como a ves? Veña, a ver. Bueno, normal. Solemos a ganar, así que como tengo esperanzas en eso.
Ainda non se moveu medio metro. E ganadores Santi Diomado. A ver, contanos, ¿qué pasó aí? A ver. Dice que se meteron algúns componentes do noso grupo por detrás. Entón eres máis, Claro. Desclasificáronlos. pero non pasa nada. Non pasa nada. Ganamos. Sí, sí. Bueno, de momento ainda vamos ganando algo, ou que? Así ya ganamos a nós. Va. Ahora a corda imposible. Por qué? Imposible, porque era moi fuerte, moito ginasio, moita... Hai que ir máis, non? Hai que ir máis. Inverno. Inverno que... Este home, si participa, este home que está aquí... Eu estou contentísimo. Non participaste ainda? No, porque nós somos poucos, entón non collemos para as cordas. Hai que vir, se ves de camisa non pode pasar, claro. Claro, senón é que é imposible, así é imposible. Bono, Bono, pero que peña facemos po ano? Non sei, Home, vamos, pero ves con nós? Bueno, pues entonces facemos a peña dos que ganan. Bueno, pois eu despídome de vos aquí no día grande, no día das peñas, pero sin dicirvos que despois desto, pois ven o tributo 2, e depois veñen os fogos, bueno, disfrutade, vale? E se queredes que vayamos a vosa festa, só tedes que chamar no teléfono 986710741 ou mandar un correo de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na seguinte festa. Myself, baby, you kill my soul. I wanna shoot you so, I wanna kill you so, I wanna change you so. Used to you quite a while. I was down with open, given time. Never met was a lonely room. We were close together, bright and good. We hit the food, we drank the wine. Everybody having a good time. Except you, it's the time at the end of the world. Take the money, start to dream. These days, if you start to think, leave me on, suicide high. No, I'm not the enemy, I'm surprised. In the garden, I was playing the cards. Kiss your lips, broke your heart. You
pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia, del garaje, del coche, del negocio. Soques. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos, dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos.